Na Praza do Teucro, en pleno corazón de Pontevedra, rodeado de caras coñecidas do socialismo pontevedrés. Así oficializaba o concelleiro Iván Puentes a súa candidatura ás primarias do PSOE na cidade. Tal vez non desvele ningún secreto, pero o que teño que decir oficialmente é que hoxe vos anuncio, vos digo claramente e me comprometo ante todos e todas vos a presentarme ás eleccións primarias do Partido Socialista para ser o próximo alcalde de Pontevedra, non para ser o próximo candidato do Partido Socialista. Pro actual edil de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural, a clave é non conformarse. Puentes defende que o Partido Socialista ten que afrontar as vindeiras eleccións municipais confiando nas súas posibilidades de facerse coa alcaldía. Moitos e moitas que durante estes días e durante estes meses previos me estivestes dicindo e animando a dar este paso que había que cambiar o presidente de Galicia. E vai así cambiou este país estes 4 anos. De outro xeito, e que o Partido Socialista tiña que ter nesta cidade un rol diferente ao que ten e ao que tivo nos últimos tempos. E sobre todo, como vos dicía, por inconformismo. Unha cidade cun modelo amable, verde, que se abra ao río, que pense no emprego e que sirva para todos é a proposta que asegurou Puentes defenderá no seu proxecto. Eu quero un PSOE que sin complexos aposte por gañar unhas eleccións municipais. Quero un PSOE que multiplique o seu número de votos, un PSOE que non sexa un simple socio de goberno, quero un PSOE que lidere o próximo goberno municipal, un PSOE que sexa capaz de dicirlle á xente que temos un proxecto diferente, un proxecto que nin é o de Rafa Domínguez, nin é o proxecto do Bloque Nacionalista Galego. Deste xeito, Puentes oficializou o seu paso adiante como candidato a alcaldable socialista en Pontevedra nos comicios municipais do 2023. Salvo sorpresa, está previsto que estas primarias se presente tamén o actual voceiro municipal do PSOE na cidade, Tino Fernández.